As nenos e nenas do cole de Callón, benvidos á última semana de cole! Esta semana vai ser sempre unhas experiencias moi sinxelas que os vades a pasar moi guai. Hoxe traevos de experimento tinta invisible para deixar mensaxes secretos. Necesitamos unha barra de pegamento, este cura feridas, que é moi común, seguro que os vosos papis e mamis teñeno por a casa, un pinceliño cunha cunca e un chisquiño de auga. O primeiro vai ser botar este cura feridas na cunca, diluído con un chisquiño de auga, moi pouquiño, moi pouquiño. Alá, xa temos a mistura preparada. E agora, coa barra de pegamento, temos que deixar o noso mensaxe secreto. Eu neste caso vou facer un debuxo. Mirade, ao facer o debuxo co pegamento non se ve nada, un simple folio en branco. Pero que pasa se lle botamos a nosa mistura? Pois que vai aparecer o mensaxe secreto. Mirade que cousa tan bonita e tan sinxela e tan guai. Tachán! Con esta mistura podedes deixar mensaxes secretos. Eu xa fixen outro de proba que pon Profe Ana. E nada, espero que me mandedes a vosa proba unha foto ou un vídeo das vosas creacións, de acordo? Moitos biquiños!